no te haya explicado, decirlo ahora. Está de nuevo a casa, gracias por elegir un sitio tan emblemático como este para este libro, que se une un poco pues, a cultura, como la edición de un libro, con esta cosa tan sensible que como digo, nos puede afectar y que ojalá no llegue a nadie de nosotros. Ni a nadie, no, pero bueno, que está ahí, que es una realidad. Todo doso para que nos contedes, nos expliquedes o contigo de todo subir en nuestro proceso. Vale, muchas gracias. Bueno, pues muchísimas gracias. Antes de nada, saludaros a todos, daros las gracias por la vuestra presencia aquí. Dar las gracias a Fundación CURS por facilitarnos las instalaciones, por bueno, facilitarnos todo. En todo momento no hubo ninguna pega y todo fueron facilidades por la su parte. Dar las gracias también a Librería Conde, porque, bueno, que se lo falamos antes, he estado de un xeito totalmente altruista aquí, ¿vale? Os libros van a quedar a venda, vai a ser un punto de venda para nós aquí en Celanova, así que todos os que queirades despois mercalo, pois xa sabedes onde está, así que moitísimas grazas, vale? Bueno, feito un poquinho estes agradecementos, pois nada, nos ximos presentar. Eu son Guadalupe, eu son fisioterapeuta de profesión e fisioterapeuta oncolóxica de vocación. O meu carón está Carolina Castiñeira Frandón, ela é unha das coautoras deste libro, é unha das cofundadoras da Asociación de Sarcomas de Galicia e é unha paciente de sarcoma, vale? Eu non sei se todos ou sabedes un pouquiño o que é o sarcoma, en que consiste ou non, pero bueno, vou a facer unha pequeniña introducción, como son de ciencias, vou levar un pouquiño esa parte, vale? O sarcoma é un tipo de cancro, vale? É un tipo de cancro que, ainda por riba, está considerado unha enfermidade rara. Por desgraza, pode afectar a todo tipo de idades ou sexo, pero sí que é certo que a xente nova pois, é a súa diana. Vale? Pode estar en todo tipo de tecidos, pode ser un tumor de partes brandas, pode ser un tumor óseo, pode ser un tumor que afecte a células de diversos órganos. Hai algúns que sí que teñen un nome, por exemplo, sarcoma de Ewing, ¿vale? É un tipo de sarcoma óseo que despois, bueno, pois, por desgraza, ainda por riba, todos metastizan a unha velocidade bastante, bastante grande en algúns casos, ¿vale? E está tamén, por exemplo, o GIST. O GIST é un tumor do estrome, é dicir, das células do gastrointestinais que pode afectar a calquera parte do intestino, do sistema digestivo. O sea, sistema digestivo, desde aquí a aquí, imaginaros, ¿no? Entonces, este é un dos problemas que ten un paciente con sarcoma, un dos primeiros problemas, e é chegar a un diagnóstico, ¿vale? Moitas veces o que pasa, e o temos comentado, é que non existe ese diagnóstico precoz. Ou ben porque os signos e síntomas non son patognomónicos, é dicir, non son síntomas característicos, ¿vale? Non é un síntoma de un cancro de mama, me encontro un bulto, me asusto, vou ao médico, non. Neste caso, non. Neste caso, ás veces, pues, pode surgir, como lle ten pasado a algún dos socios e pacientes, que ti te topas un bulto, tocas un bulto, no muslo, por exemplo, e non lle das maior importancia, e dices, bueno, xa pasará. Pero non pasa. E comeza a medrar. E cando tocas, pues, ten así unha consistencia dura, vale? Como unha canica. Non se move facilmente, provoca ás veces dor e dices, buah, pois vou a ir ao médico. E chegas ao médico e ás veces pois, un pouco se banaliza. Non se lle dá moita importancia, se trivializa, bueno, pois xa pasará, che dou antiinflamatorios, bueno, imos ver a ver se fai algún tratamento para que che baixe, pero non baixa, ás veces se fai alguna prova, pois unha radiografía, unha ecografía, e por desgraza tampouco dá nin da cara o sarcoma, ou ás veces hai outro caso que poño moito porque me coincidiu con varias neste caso, das socias, das pacientes, que é o leiomiosarcoma, vale? Leiomiosarcoma uterino. Cando estamos na idade da menopausia, pois ás veces pasa que, bueno, temos sangrados, que non lle das maior importancia porque crees que é normal, que é totalmente normal, que pode ser, dentro do que ese período, e dices, bueno, pues non lle fao caso. E vas ao xinecólogo.
y o si un ecólogo pues se da una medicación porque cree que es un mioma, pero ese sangrado sigue, que bueno, precisamente las características del liomiosarcoma que hay en la medicación, o sangrado sigue. Y se comienzan a hacer algún tipo de pruebas como más pertinentes, como puede ser la resonancia magnética, y ahí da a cara, ¿vale? Una vez que da a cara, que se hace un diagnóstico, que se atestatache un poquillo que eso, pues sea un diagnóstico precoz, llega un diagnóstico anteocal o paciente con sarcoma, primero, muchas veces no sabe el qué hacer, o no te explican, o no te idea, porque no hay unas líneas, no hay un protocolo establecido claro de A, luego B, luego C. No, en este caso no. Y te derivan los médicos y, bueno, pues van haciendo diferentes tratamientos. Problema. Y Carolina sabe. O sarcoma hay que atacarlo de raíz, hay que operarlo, ¿vale? Una de las únicas maneras, está comprobado, a mejor manera es abstracción, una cirugía. ¿Qué pasa? Pues que a veces los médicos que asfan tampoco somos más, digamos que... Experimentados, sí. Experimentados no tema, y los bases de resección no son aptos, es decir, tú no quitas y liberas y dejas una zona amplia sin enfermedades, o se extraen a trozos, ese es el segundo problema, que no hay una especialización en muchos sitios do que o sarcoma. O ideal, ¿qué sería? Pues sería tener unos centros especializados que puedan atender a estos pacientes, que tengan un diagnóstico, unos tratamientos establecidos y unas líneas de investigación. Hoy en España hay, corrígeme si no me equivoco, 7. 6. 6 en un pediatra. 6, vale. Hay 3 en Cataluña, 2 en Madrid, 2 en Cataluña, 3 en Madrid, o de Valencia, o de Andalucía, pero aquí en Galicia no tenemos. Con lo cual, a mayores de todos estos problemas, pues si ti quieres tener una segunda opinión así, pues te tienes que desplazar, porque esto conlleva. Después, otro de los problemas que tienen es que los tratamientos son muy agresivos, ¿vale? Aquí no estamos a hablar de una cirugía, se quita un trocillo, no. Aquí a veces estamos a hablar de mutilaciones, ¿vale? De insertos, de que a quimioterapia, radioterapia, las terapias dirigidas a inmunoterapia, las dosis que les meten son súper elevadas. Con lo cual, los efectos adversos son muy amplios también, ¿vale? Tienen a veces unas reacciones tóxicas que se pueden afectar a los nervios, a sensibilidad, o corazón, a todo tipo de sistemas do que o cuerpo humano, a fatiga, a veces algún dos pacientes refiere incluso que se dan las pestañas o parpadear, o sea, ese nivel, ¿vale? De dor. Y un poquillo por todo esto, por lo que surge esta asociación. Eu nada, vos digo 4 cosas porque Carolina, bueno, vos lo puede explicar muchísimo mejor. Pero un poquillo para hacer y un poco para que entendáis o por qué de todo, porque todos son problemas. El problema diagnóstico, el problema o diagnóstico precoz, el problema o diagnóstico porque después conlleva muchas incertidumbres, muchas incertezas, pero después problemas, derivaciones y demás. ¿Vale? Entonces, sobre esta asociación en Galicia, asociación 30 de diciembre de 2020, ¿vale? Estamos a hablar de eso. Estamos a falar que esta asociación crease un poquillo pues, para loitar por ese centro de referencia aquí en Galicia, por ese CESUR, pues se llaman así, CESUR. Bueno, pues casualidad de que son todo mujeres, como en el libro, las protagonistas, casualidades. Bueno, ellas loitan por dar apoyo a los pacientes, por aclararle las dudas que tenían y por prestar apoyo también a los familiares. A día de hoy están las trabajadoras sociales y contan también con que se encargan de todo tipo de papeleo, porque aquí no estamos a hablar solo de un problema físico, que después hay muchísimos más problemas, y que te puedes quedar no paro, y que tienes que arrasar papeles, muchas veces no sabes cómo pedir un traslado de documentación, esto todo, si no lo digan la mayoría de los no lo podemos saber, ¿vale? Contan también con apoyo psicológico, creo que es muy importante, y después por la parte que a mí me compete, permitidme se fale un poquillo de eso porque creo que a gran olvidada y es muy necesario. Vale, tenían desde el principio, levaron muy claro en sus líneas cuando se creó, que tenían un servicio de fisioterapia oncológica. Y yo digo muchas veces, está bien vivir,
pero o importante tamén ás veces é como se vive. Non é o mesmo vivir cunhas determinadas carencias a nivel físico, psíquico, psicolóxicas e demais. Simplemente non somos casos que ve, porque está ali na planta e a metade serán mama e a metade da outra metade serán próstata, aquele serán pulmón, pero a mellor é o primeiro caso como o meu que ve, que lle coincide. Entón, esa é simplemente unha anécdota, non, para que vexades o difícil que non é que esas persoas non saiban, é que cando hai tan poucos casos, pois claro, tú veches que se o viches, pois foi por unha casualidade, é porque te acordas. Pero se non, entón claro, cando a médica de cabeceira, pois de todas esas que me teñen pasado, a médica de cabeceira sabe de boas a primeiras, coñece a enfermidade, ou polo menos lle sona, ou polo menos non é a primeira vez que a escoita, pois para mí ese día foi como se me tocara a lotería. Claro, xa me parecía que tiña máis de medio camiño andado. É moi complicado, é unha enfermidade moi complicada. Todo. Claro, é a complicación de que é un cancro, non? Que son palabras maiores. E por outra parte, é unha enfermidade pues, pouco frecuente, non? Rara, pouco frecuente. E despois, ademais, é unha cosa que conto moitas veces que se nos pasou, por exemplo, de dicir, con respecto a derivación dos centros aos centros de referencia, é que se teñen chegado a non poder seguir con un ensaio clínico por falta de pacientes. De ao mellor estese ter un ensaio, empezar un ensaio clínico, xa teñen ensaios clínicos con menos da metade da persoa. Imagina que hai un ensaio clínico de cancro de pulmón. E hai moitísima xente para entrar en ese, ao mellor están facendo un ensaio clínico, pois non sei, 300 pacientes. Teñen que facer unha preselección. Claro, teñen que facer unha preselección. En sarcoma están buscando a ver onde podo porque me faltan, porque teño que conseguir 30 pacientes que senón non podo abrir o ensaio. E por falta de conocimiento da xente. E claro, por falta de conocimiento non da xente solamente, que a xente non ten por que sabelo. É que os propios médicos non o saben, os propios oncólogos dos hospitais non o saben. E a culpa non é deles que non o sepan, porque son uns pasotas. É que os médicos de os médicos que tamén, pero afortunadamente cada vez hai menos, pero sí. Se ti xa todos os días acabas 2 horas máis tarde do que tens que acabar na túa consulta, porque tens as consultas pautadas cada 10 minutos e non vas a botar cada... É que é imposible porque non lles dá tempo, porque teñen moitos máis pacientes dos que poden atender. Porque a miña oncóloga, que a veixo todos os meses, agora cada 2 meses desde foi a pandemia, durante 10 anos, xa, teño visto moitas veces ali a pobre muller que está fulanita, colliu, está de baixa a súa compañeira, están pasando as chamadas dos pacientes da súa compañeira, porque non hai ninguén que o atenda. E de repente hai alguén que lle están poñendo unha quimioterapia ali na parte de atrás no centro de día, e ten unha reacción, e ten que levantarse a marchar, ou sair, como estén pasando. Bueno, e tamén hai unha cousa. Unha persoa que se desmaia ali, e ter que salir a coller a socorrelo, e que... Pero claro, hai outra cousa, que aí se nos olvidou. O problema destes tratamentos é que, como a persona que atende en oncoloxía se salta algún paso, o comité clínico tira xa atrás a posibilidade de acceder ao fármaco, porque no caso noso, coa nosa doutora, coa doutora Quindós, xa non os decía ela, tes que ir tratamento a tratamento e seguindo un protocolo, porque como ti lle deas un tratamento antes que outro, entón o comité clínico considera que non se seguiu o protocolo, entón non podes acceder a ese medicamento. Non sei se me explico. E houve casos, como pasou un home de Lugo, co teu mesmo Gis, que non lle deron o tratamento e morreu, porque non pasou o comité clínico. E consideraron que non merecía pena darlle calera ao Sunitivi, non? No, o regorafenib. O terceiro medicamento que eu tomei, en aquel momento estaba xa aprobado, pois está como está agora a quinta línea, o ripretinib. Acabara o ensaio clínico. O ensaio clínico ten 4 fases, fase 1, fase 2, fase 3, fase 4. E unha vez que acaba a fase, supera esas 4 fases, se supón que xa vai a pasar a estar dentro do catálogo de medicamentos para ese tipo de enfermidade. Pero é que pode pasar 1 ano, 2 anos, desde que se arregla o papeleo. E en ese 1 ou 2 anos é máis difícil acceder ao medicamento que durante o ensaio. Moito máis difícil, agora mesmo está pasando con un dos fármacos.
E a este señor, que tiña 64 anos, que era unha persoa xoven, porque hoxendía unha persoa de 64 anos era unha persoa xoven, era unha persoa máis que facía deporte, o sea, que facía senderismo, que tal, que non era unha persoa que tuvera pois, outros moitos problemas. Denegáronllo, ao final acabou falecendo por non lle dar ese medicamento, que hoxe, pouco tempo despois, quedou aprobado oficialmente. Pois tendríades que notificarlo nas universidades, para que por lo menos... No, eles, pero, sí, sí, eso está, mira, ese caso chegou ao Parlamento, dicho claramente, chegou ao Parlamento de Galicia e negárono, Bueno. Fíxose esa pregunta de por qué negouse que non era verdade. Cando, bueno, pues que yo diga non ses familiares. Exacto. Entón, agora pues está pasando igual, que está aí paralizado ese medicamento e outros, pues hai outro medicamento tamén que que o sacaron tamén do catálogo. Fai pouco, que tamén se está aí pelexando para ver se o reconsideran e o volven a introducir. Pero eu penso que, a ver, que os comités clínicos, quero decir, o problema xa non é só igual os médicos, que o problema é que un comité clínico non sempre se rexe solamente pola parte científica. A burocrática. Vale, o sea, non sempre é só a parte científica. De teño isto, lle dou a esta persoa. Non, hai outras cousas máis detrás. Xa, é caro. Hai outras moitas máis connotacións que igual ás veces incluso se nos escapa ou non, sendo un pouco. Pero non é un problema económico, pero é un problema económico, pero non porque nós supoñamos un gasto, por decirlo así. É que porque realmente o que pasa é que a estrategia non está ben feita. Por exemplo, agora en a Sarga estamos facendo o que se chama o protocolo dos sarcomas, que nós o que queremos é precisamente demostrar que o importante que é que exista un protocolo que sea mandatorio, que sea vinculante, non? Que haxa que diga, bueno, pues, o que decía antes Lupe, que cando chega un sarcoma con este nome, este apellido, quere decir, el esmiosarcoma uterino en grado non sei que, pois ten que ir a un centro de referencia, a este centro ou a este outro, tatatí. E iso hoxe, pois non hai. E parece que se aforran cartos con eso, e non se aforran, porque ti a esa persoa dís, non vou mandar a un centro de referencia, que aquí temos para atendelo. Entón vas de puñer 3 ou 4 quimioterapias que aparte de machacalo, non lle van a facer nada. E costan igual. E costan, e son cartos que se están tirando á basura. Entón, a larga, os recursos, a mellor maneira de consumir esos recursos dunha maneira axeitada, é que se pagan as cousas como se teñen que facer desde un principio. E vai a compensar o que ti lle teñas que pagar os gastos que lle tens que pagar os gastos a esa comunidade autónoma. E aínda os gastos de desplazamento a esa persona tamén. E por exemplo, no caso de pues, agora non sei se en todos se igual en toda Galicia, eu sei que en Santiago hai un problema importante, na Mariña tamén, pero na Coruña agora mesmo hai un problema cos tags, no retraso dos tags diagnósticos, nas probas diagnósticas de oncoloxía, que é alucinante, que leva sendo, non é por culpa da pandemia, como están dicindo, porque isto ben xa empezou a empeorar, e eu podo dicir, porque levo facendo tags cada 3 meses, supostamente, desde o ano 2009, desde xuño do 2009, e vin, efectivamente, vivín nas miñas propias carnes todo ese deterioro da sanidade. Eu agora, esta semana pasada, fixen un tag trimestral despois de 6 meses. O sea, é o doble de tempo, porque o último tag que fixen foi a última semana de novembro. Tiña que facelo aos 3 meses, a cita estaba pedida preferente con un fosforito por encima, o volante, a primeira semana de febreiro. E conseguín que mo fixeran a semana pasada, despois de poñer 2 reclamacións, que por suposto ainda me contestaron, porque ainda están sin contestarme as de abril do ano pasado, porque eu levo, como xa non sei cantos, como fai como 6 anos que non fago ningún taxi antes poñer unha reclamación, porque todos van fora de hora. E non se trata xa da miña vida, de que eu a mellor en este tempo, afortunadamente os resultados deron ben, pero se tiveran dado mal, perderanse 3 meses.
Pero que xa non se trata de que a miña vida non vaya pouco ou non vaya nada. Trátase de que eu en estes tres meses estive tomando unha medicación. E se esa medicación deixou de funcionar, o sistema tardou tres meses en saber que esa medicación tardou en funcionar. E daquela forma, ou mellor unha analítica máis profunda, que ao mellor aí tampouco non o atopaba, pero que tampouco se moveron de aí. Pero, por exemplo, eu, mira, vou te contar, comentar un caso, aquí de Galicia tamén, dun neno con GIST, co mismo que teño, co mesma enfermidade que teño eu, además teño a mesma mutación. Leva xa 3 ou 4 anos, bueno, eu creo que tiña 11 ou 12 anos cando yo detectaron. Tiña as heces eran completamente negras, o sea, un negro así tipo tal. Entón, claro, a nai alármase, recolle unha mostra, eleva ao centro de saúde para que yo vexa a pediatra. E a pediatra, a contestación que lle dixo foi: le tienes que dar menos chocolate. Xa, bueno. Que menos... Non yo dixo, a veciña do quinto, dixo yo a pediatra. Sí. Entón, os dous días a nai volviu, porque seguía sendo, efectivamente o neno non estaba comendo chocolate. Volviu a decir o mismo, e allí que bueno, que era tal. E a nai seguiu insistindo, e a terceiro día que foi, cas mostras, vi unha outra médica, mas estamos falando nun sitio pequeno, donde hai poucos médicos, un centro de saúde moi pequeno, e a outra cando viu, claro, o sea, non tuvo que analizar nada, o viu que dose, chamou a compañeira, e, bueno, isto comentou moa nai, que lle dixo, mira, un cobote así, dixolle, tú estás vendo estas heces, sí, quero que te fijes bien en su color. E outra que dose tal, e dixolle, nunca, nunca vuelvas a olvidar este color. Esto es una hemorragia interna. O sea, pero hay cosas que es chocolate, claro. Que es tremendo, claro. Sí. Entonces, claro que yo, por ejemplo, cuando llegué al centro de salud vomitando sangre, me estaba diciendo que no, me estaba diciendo, bueno, mujer, ese sería que te rascó ahí la manzana, al sí, morder, tal. Y dicen yo, pero Dios mío, con una manzana, con una pedra, no es como me va. E dicían, e bueno, se dixen yo, bueno, pues nada, eu caleaba, dixen yo, bueno, pues marcharei e irei eu polo meu propio pé a urxencias, ao hospital. Porque, a ver, eu estaba convencida que tiña unha úlcera, porque aquela cantidade de sangre non era de algo de que chistea sangra nunha ancía. E entón, bueno, se queres ir, vete, pero non te van a hacer caso, eh? Así de claro, mo dixo. Así, con este tonito. Entón, bueno, xa non iba a discutir con ela porque xa non tiña enerxía. En aquel momento volvín a vomitar, porque non vomitaba sangue, vomitaba coágulos enormes de sangue. Cando viu, se quedou completamente, eu debía de estar moi pálida. Pero ela tamén chegaba, o pálida que se quedou. Dou media volta, saliu pola porta sin dicirme absolutamente nada, e nunca máis a volvín a ver. Pero xe, nunca máis la volvín a ver. A partir de aí, chamou a ambulancia, foi ali, a entrar, pediu unha ambulancia, pero ni me acompañou na ambulancia, nin estivo esperando comigo, que eu, ainda a día de hoxe, sigo sin entender a que era muller, porque foi unha cousa, non sei se que naquel momento ela viu que acababa de meter a pata, pero foi unha situación así un pouco, non sei, surrealista, sí, foi moi surrealista. Eu despois, falando ca miña médica, ca miña enfermeira, a enfermeira que teño no médico no centro de saúde, non? Do meu médico de cabeceira, que leva moitísimos anos, bueno, creo que me leva tratando desde que salindo do pediatra, teño moi boa relación con ela, moita confianza. Entón eu comentaba, eu dicía, dixo, a Chus, pasoume isto, tal, ela, bueno, vendo, non, cando volvindo ao hospital, despois da operación e todo, e dicía eu, porque aquela, ademais, non era, nós temos o PAC compartido con outro concello, entón turnanse dos nosos médicos e dos do outro, e esa non era, pois, do noso propio centro de saúde. E dicía eu, que me pasou isto, con esta persoa, e tal, non sei que, e me dicía ela, a ver, realmente é moi, moi complicado, moi difícil adivinar que era isto.
porque, claro, porque son casos muy raros. Pero eu se me chegas, se a mí me chega unha persoa a me di que está vomitando sangre, eu primeiro que penso é que ten unha tuberculose. Eu, que a mí sorprendeu un montón, e dixen, tuberculose, no? E dixo, sí, sí, porque unha dos efectos secundarios que menos se coñecen da tuberculosis pode ser o vomitar sangre. Entón, pois eu sería o primeiro que teria pensado, pero obviamente non te mandaría a casa, mandaríate para o hospital. Que eu, pero adivinalo así ou non, pero, hombre, que algo quero decir con isto, que eu, a enfermeira, pois sabía, se lle chega un caso así, ela neste caso dicía, pois eu sei que non mando a esa persoa para casa. Sí, pero bueno, con todo verse que é un tema complexo o diagnóstico. Sí, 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 sí. Complicado, sí. Tería sí, que sí, ser sí, un especialista, xa que claro. Coñecera ben a enfermidade, non? Claro, por iso que é unha cuestión de, tamén de moita sorte. Pero bueno, despois dunha vez que xa o saben, que xa operan, as teñen con nos comentado tamén moitos socios, familiares, por exemplo, de que operaron ao paciente e saliu o cirurxano e dicía é a primeira vez que veo isto. Pois, ao mellor moi tranquilo, eso son un familiar, non me quedo, porque é como operaches eso, pois operáchelo ben, de chiripa, porque se ti non nunca o viches, non sabes como tes que operar. E a única maneira de hoxe de curar o sarcoma é collendo a tempo e facendo unha operación en condicións, respetando todos os marxes. E non decimos que non haxa grandes cirurxiáns, non se trata de que non sepan operar, é que teñen que saber operar sarcomas. Que o mellor saben facer, claro, por exemplo, na Coruña non senta moi ben cando a xente lles di que cando se sabe xa que un sarcoma hai que operar, se lles di que teñen que ir afora. Porque parece que estás cuestionando o hospital. O hospital é un hospital boísimo. En cardioloxía, por exemplo, sendo pola miña nai, que tuvo un problema cardíaco, moitos problemas cardíacos, unha operación moi complicada, é alucinante o ben que traballa no Hospital da Coruña a nivel cardíaco, por exemplo, non? E outras moitas cousas, pero que non se pode ser especialista absolutamente en todo. Entón, cada hospital terá que ter as súas especialidades e o que hai que facer é que te deriven a eses sitios especialistas, donde todos os días, porque non vai a ter a mesma, non vai a operar igual o cirurxán que operou 40 sarcomas co que acaba de ver un sarcoma por primeira vez na toda a súa existencia. Ten que ter o día moi iluminado, esa persoa ten que estar moi iluminado, porque obviamente ti se nunca fixeches unha cousa, pois complicado seguramente pois durante a súa residencia pois tampouco nunca o fixera. É moi moi complicado. Eu, por exemplo, a médica de cabeceira que teño agora, sempre digo, teño moitísima sorte porque xa veo nada fai uns 4 anos para ali, entón, bueno, xa estaba moi curtida, non, en todo isto, e cando ela veu a coche na plaza, pois eu, bueno, fun ali un día para explicarlle un pouco como iba o meu ritmo de que xa me daba medicación no hospital, ou, bueno, un pouco explicarte, e presentarme un pouco, porque iba a ter bastante relación con ela, non? Entón, a min chamou moito a atención, porque cando lle empecé a explicar, pois eu teño isto, e me dixo, oh, sí, sí, y este son es rarísimo, eso vino eu cando... Porque ela estivera traballando nas urxencias, en Lugo, me parece. Tuvo a casualidade de que unha vez en urxencias vi un caso de isto. E chamoulle moita atención, e tiña apuntes, dixo que tiña apuntes na casa, e dixo, ah, vamos a buscar, e eu cando me sento diante de unha médica de cabeceira que acaba de chegar, lle digo, isto, e sabe o que é? Eu dixen, bueno, é a muller da miña vida, vamos, que non marche daqui nunca, porque teño ido moitas veces ao hospital a urxencias, é dicir, pois chegar con moitos efectos secundarios de moita toxicidade, con moitísimos vómitos, bueno, con moitísimas complicacións de tratamentos, é dicir, pois teño isto. Ah, sentanme ali, está no ordenador, claro, mirando, porque na vida viron eso, non saben o que, ten que estar mirando, pasa como media hora hasta que me empezan a atender, porque non saben o que. Teño estado hospitalizada en planta, en oncoloxía, chegar ali xa me tiña a habitación, xa, o sea, que era un ingreso programado, levo a medicación, porque eu teño que recoller a medicación en hospital, na farmacia do hospital,
e xa levaba eu pues, a miña dose todo, non? E chega un médico que estaba por ali en planta, a un pouco cando me estaba instalando na habitación, e me colle os datos, ah, que la tienes tal, era, que estás tomando? E, en aquel momento me acuerdo que era un Sunitivit. Sunitivit, como? Sunitivit, ¿me lo puedes deletrear? Estás en oncología, daronche un medicamento, no, quero dicir, que quere dicir? Que esa persoa non sabe. Nació ca inmunoterapia, ela tuvo que plantarse dende a Coruña, dixeronlle dende o primeiro momento que non había nada para darlle, ela non se rendiu, buscou alternativas, enterouse de que había un médico especialista en Sevilla, e ali se plantou, con toda a súa cara, porque é moi así, con toda a súa cara, e dixo que, bueno, a mí teño que tratar aquí de alguma maneira, que pediu para falar con ele, conseguiu que a meteran en un ensayo clínico. E así leva pelexando pues varios anos. E ese é un pouco, pues eu sempre digo que este libro, que é un libro de testimonios sobre pues, unha enfermidade, como afecta as vidas das persoas, como cambia a túa, como de repente a túa vida pues, dá unha volta, ¿no? Se pon de cos pés cara arriba, por decir de alguma maneira. Pero ademais, digo tamén que é un libro un pouco de aventuras, porque ti se eres un paciente de outro tipo, hoxe saía nunha entrevista que nos fixeron na Voz, o titular é así, un pouco chamativo, non? Que sí. Eu digo que a veces sinto envexa da xente que ten outro tipo de cancro. Bueno, non é exactamente así, eu non quero para nada que pareza, non? Así sacar esa frase que eu analizo. Simplemente eu sei que é moi duro, pero cando falo con xente que ten outro tipo de cancro, un tipo de cancro, por exemplo, pois de mama, non? Comentábame unha veciña miña fai pouco que lle descubrían un bulto tal, e me decía, pois, mira, fun, e ao día seguinte, pois me fixeron a mamografía, xa me chamaron, xa me dixeron, xa me pouco, o sea, un protocolo que funciona tan ben, e eu decía, Dios mío, é que non ten absolutamente nada que ver ca nosa historia, ca historia non só a miña, que eu ao principio pensaba que era eu a que tivera mala sorte ou que se puideran cometer certos erros, ou non, é que cando contamos estas historias vemos que todas pasamos polo mesmo, que non hai un protocolo, pasas de que nunhas enfermidades hai un protocolo que funciona estupendamente, e é maravilloso, porque, bueno, é tamén comprensible, porque hai moitísimos máis casos, a que aquí te xogas toda a sorte da persoa que che toca diante, do profesional, de que sepa, de que queira saber tamén, e de que da maneira de que te informe. E a mí, por exemplo, pues eso, empezaronme a dar, bueno, tú en dúas operacións, dende a primeira á segunda, pois pues, realmente tampouco non sabían moi ben se darme medicación ou non, estaban así como, bueno, a ver, pois pues, nada, bueno, vamos a probar, non che vamos a dar nada. Os dous anos repetiume, a partir de aí empecé con un periplo de medicación que levo durante 11 meses, non? Diferentes tipos de medicación. 11 anos, sí, que pasei por todas as fases, realmente pues, tratamentos que foron moi incapacitantes, pues, con moitos cambios tamén físicos, e agora pues, afortunadamente se leva bastante mellor. Pero, bueno, o que quería dicir con todo isto é que eu chego a un punto en que vin que todos os tratamentos que o GIST, para que entendáis un pouco, que dicía que GIST é dos que teñen máis investigación en todos os sarcomas, e agora mesmo hai 4 fármacos aprobados e un en proceso de validación. E con diferencia o que máis fármacos ten, porque a maioría nin sequera teñen tratamento. Son todos a primeira opción que che dan, se tes sorte, é entrar en un ensayo clínico, non? Pero eu vía que a min todos os tratamentos me estaban fallando, non entendía moi ben, porque había outra xente que levaba moitos anos con esa medicación, estaba funcionando, lle tiña control, non curan, pero sí que logran que non siga avanzando a enfermidade, e a min pues, iba avanzando, non? Pasaba dunha metástase pues, no fígado, en todo o peritoneo, que é a membrana que sustenta todos os órganos, porque non son os órganos todos vitales, e o estómago, o pouco que me queda, que prácticamente me estirparon todo entre as dúas operacións, pois me volví a repetir. E cando falaba con outros pacientes de GIS, decíanme, bueno, pero ti que mutación tes?
¿Cómo que mutación? ¿Sí? ¿Cómo que mutación? Ah, sí, yo tenía mutación en exón 11, tenía mutación en exón, todo el mundo tenía, sabía su mutación, era como saber, no sé, otro signo de zodíaco o algo así. Y yo decía, pues no sé, a mí nadie me fixó ninguna tal. Todo comenté yo a mi oncóloga y me decía, claro, pero que a secuenciación xenómica non a suelen facer, solo en casos moi específicos, e ademais aquí pues, tampouco a maquinaria que hai para facela é moi rudimentaria e tal. Entón, dixen que, bueno, as opcións iban se acabando, xa estaban na terceira liña de tratamento, en aquel momento eran as únicas, había tres, solo estas tres aprobadas, porque estas que vos digo, estas dúas últimas aprobáronse nada o ano pasado. Entón, pois en unhas xornadas do Hospital de la Paz de Madrid para crear que convidaban a pacientes de GIS, eu falei ali con médicos de ali, porque sabía que ali que se facía secuenciación xenómica, e dicíanme, bueno, creo que tens que vir a censar aquí a Madrid, porque o Hospital de la Paz non é centro CESUR. Entón, que pasa cos centros CESUR? O que, para que entendades un pouco, para que te atendan en un centro CESUR, ti non podes chegar ali, a non ser que teñas moita cara como Yara e moita sorte, e te metan en un ensayo clínico, pero bueno, despois non foi así tan sencillo, non? Houve que preparar un papeleo, pero quen te ten que derivar é o teu hospital. E para iso ten que facer un protocolo SIFCO. E o protocolo SIFCO non é máis nin menos que isto, que quere dicir que a ti te van a mandar a un hospital fora da túa comunidade autónoma, pero ese hospital vai te pasar a factura ao teu hospital. Esa é a razón de que non moitas veces haxa reparos a hora de... isto é así, de que haxa reparos a hora de enviar a eses pacientes. Que despois, aparte, bueno, ter que costearte ti, porque a Xunta de Galicia, son como cada comunidade autónoma, pero por exemplo aquí en Galicia pagan, solamente axudan cos gastos de desplazamento e manutención 12 céntimos o quilómetro de desplazamento, solo para a persoa que está enferma, pero en este caso, pues, suponse que unha persoa enferma de cancro que vai a un ensaio, por exemplo, experimental, que vai a ter un montón de efectos secundarios, debería ir acompañado de outra persoa. Esa persoa mellor ten que deixar de traballar, que é un pau. Estamos falando de ter que pedir préstamos, de ter que ir ao banco a pedir un crédito para poder ir a facer un tratamento. Porque se sabemos que a realidade de hoxe que hai xente que non é capaz de asumir a factura da luz, pois imaginademos un pau deste calibre. E todas estas aventuras, bueno, que dicía eu, por exemplo, non? Que ao final conseguín que me fixeran a secuenciación xenómica o doctor César Serrano, no Valdebrón, porque eu sí que o Valdebrón é un centro de referencia, pero bueno, tuven que ir eu a pedir as miñas mostras tumorais, a enterarme de como se facía, levar as mostras tumorais, pois así, tal cual, as mostras subtumorais, é un anaquiño do tumor, metido no bolso, colles un avión e te vas cos anacos de tumor para Barcelona e os plantas ali a médico e ala, toma, analíceme isto. É así de surrealista. Pero bueno, grazas a iso, pois a mí encontrarome unha das mutacións secundarias, porque aparte todos estas mutacións se van facendo cos diferentes tratamentos que se llevan aplicando, se van facendo resistentes, entón van cambiando de mutación, son así de puñetero, e unha das mutacións secundarias, el pensaba que podía inhibirse ou podía, bueno, reaccionar ante un medicamento que xa existe no mercado para outros tipos de cancro moito máis habituais, non? Pode ser pois, de ril ou de páncreas. Non había en ningún caso en que se dera este medicamento para un enfermo de GIST, nin en España, nin en Europa. Pero dixo, vamos, non perdemos nada, vamos a intentalo. Isto supón que tens que solicitar que o teu oncólogo ten que facer un informe, este informe ten que ir a Santiago, ao Sergas, ao comité, e o teñen que aprobar en uso compasivo. Que quere dicir uso compasivo? Quere dicir que supostamente esta persoa non temos nada para darlle. Vamos a lle dar isto a ver se lle funciona, a ver se lle, por decir que lle damos algo. Para iso, pois, tens que ter a sorte de que non tens ningún órgano moi afectado, moi tocado, bueno, van a mirar todo con lupa. A min, obviamente, como non había literatura previa, denegaronmo,
pois houve que refacer todo, outra vez refacer todos eses informes. A verdade é que a miña oncóloga era e o equipo de farmacia do hospital do Chuac da Coruña se volcou muitísimo co meu caso e pasaron moito tempo pois eso, refacendo todos estes informes e ao final pois me acabaron aprobando e agora mesmo vou facer 3 anos agora en uns meses con este tratamento que non me curou, pero teño a enfermidade paralizada. Se eu non me tivese desplazado a facer esta secuenciación xenómica que é o que agora queremos facer con este libro que se implanta aquí, co que vamos a arcar, para falarle dun caso dun paciente que estuvo revisando, acabou a esa hora, ás 10 de mediodía, estaba cenando, me iba a meter en la ducha e me chamou o doctor tal porque estuvo mirando e está moi preocupado. Non era o seu paciente, era ás 10 de mediodía da noite, estaba o home revisando, e que só é unha pasada, o sea, a implicación e a vocación que teñen é absolutamente impresionante, o sea, son dunha calidade humana de verdade que excepcional, que dis ti, porque a veces parece que canto máis arriba están ou canto máis que van a ser máis inaccesibles, o contrario, é alucinante, bueno, realmente están aí por algo, porque estas persoas non están aí polo soldo nin por ter un título tan impresionante, verdade que si, para min é unha das cousas máis reconfortantes, non, que me encontrei en toda esta historia, verdade que si. Que na librería Conde, que va a colaborar con nós, que podes adquirir, ou se xa vos quedastes con moitas ganas, pois xa podes levar agora mesmo para ir lendo así mentras tomade los soliños este fin de semana tan maravilloso, bueno, debaixo dunha sombrilla. Bueno, moitísimas gracias.